Que tal, como están? Benvidos a un novo faladoiro. Onte era 24 de maio, o que supón que hai un ano que Compostela Aberta gañaba as eleccións municipais, conseguía Compostela Aberta 10 concelleiros, 9 conseguía o PP, 4 o PSOE e 2 o BNG. Aínda que o equipo de Martiño Noriega tardaba 20 días en tomar posesión dos seus cargos, ese acto, esa cerimonia de investidura celebrábase o 13 de xuño, podemos considerar que hai un ano que comezaba unha nova etapa no Concello de Santiago. Imos facer balance, a oposición xa fixo as súas valoracións nas súas respectivas roldas de prensa celebradas na xornada de onte, pero imos trasladar esas valoracións, ese balance, aquí á nosa mesa de debate. Acompáñame, na miña dereita teño a Marta Lois, voceira do Goberno de Compostela Aberta. Marta, benvida, moi boas. Moi boas, moitas grazas. Ademais, é no primeiro debate que nos acompaña, así que esperemos que estea a gusto, cando menos. Tamén nos acompaña o voceiro do PP, Agustín Hernández. Agustín, benvido, moi boas. Hola, que hai, boas. Temos a Paco Reyes, voceiro do PSOE. Paco, benvido unha vez máis, moi boas. Moitas grazas, un placer, como sempre. E tamén nos acompaña de novo polo BNG, o seu voceiro Rubén Cela. Rubén, benvido, moi boas. Moitas grazas, moi boas. Pois imos comezar polo Goberno, pola súa voceira Marta Lois. Así, para comezar este balance, este debate sobre este ano de Goberno de Compostela Aberta, quería que me fixera cada unha valoración ou unha definición breve de como resumiría estes últimos meses, estes meses de goberno. Que diría vostede? Bueno, pois o balance que fai Compostela Aberta deste primeiro ano de goberno é que foi un ano intenso, moi intenso, tanto dende o punto de vista da responsabilidade política, intenso no traballo e tamén intenso na ilusión, porque a nosa prioridade durante estes 12 meses foi afrontar fundamentalmente todas as necesidades sociais das persoas e combatir as desigualdades. Básicamente o que buscamos foi dar un primeiro impulso a un cambio de modelo drástico donde cobrase protagonismo a xenda social e afastarnos do modelo especulativo do Partido Popular hacia un modelo social e de desenvolvemento local. Foi necesario tamén, ao mesmo tempo, moito traballo que tiña que ver con normalizar a situación dentro do propio Pazo de Rasoi do Concello. Hai que lembrar que 4 anos e 3 alcaldes deixaron o Concello moi tocado e tivemos que facer ese esforzo de normalización. Un poquinho por último, despois falaremos polo miúdo, tamén foi preciso facer un inmenso esforzo para voltar aos barrios, para retomar o contacto coa veciñanza e recoller todas esas demandas e necesidades que pouco a pouco estamos poñendo en marcha. Pois aí queda ese resumo por parte do Goberno. Onte escoitábamos moi diversas versións da oposición, escoitábamos palabras como desilusión, como decepción. Imos escoitar o que nos di Agustín Hernández por parte do PP. Pois sí, a verdade é que lamentablemente temos que acreditar que este ano foi un ano de decepción, de frustración ante evidente un resultado inesperado, pero que non estivo á altura do que penso a xente agardaba deste novo Goberno. Non hai proxecto de cidade, hai unha paralización completa da cidade, paralización nas obras, Avenida de Vilagarcía, Montero Ríos, paralización no ámbito empresarial, no ámbito comercial. O goberno o que fixo foi aplicar unha política sectaria con ceses por razóns ideolóxicas. É lexítimo cesar os responsables de libre designación dos diferentes entes, pero que debería de facer o goberno ter un proxecto alternativo antes de proceder a ese cese. Non temos xerente nin colsa, non temos, polo tanto, política turística, non temos responsable no refuxio de animais como consecuencia dun cese que non deixou de ser un capricho da concelleira, non temos xerente no auditorio, polo tanto, problemas en relación con eses ámbitos tan importantes para a nosa cidade, e, en definitiva, un goberno que non ten proxecto cultural, que non ten proxecto de infraestructuras, que non ten proxecto en relación cos ámbitos tamén deportivos, un goberno prepotente, un goberno que despreza os acordos do Pleno. O alcalde amosou a súa conformidade con non respetar os acordos do Pleno, dixo que el consideraba que non estaba obrigado, cando no propio programa de Compostela Aberta aparece claramente que un dos compromisos desa agrupación, desa forza política, pasaba precisamente por centrar o debate político do Concello no Pleno. Nos que saibamos, máis do 50% dos acordos do Pleno non foron cumpridos por Compostela Aberta, e moitos deles non significan ningún tipo de gasto, ningún tipo de esforzo económico, simplemente
simplemente unha tramitación administrativa, falla de transparencia, a verdade é que o goberno colga os contratos pois tarde, mal e arrastro a instancias da propia oposición e moita dedocracia, aplican xustamente o que dixeron que ian a desterrar das prácticas da administración. É curioso que o resultado destas eleccións municipais que permitiron que moitos movimentos políticos que no fondo eran antisistema accederan ás institucións, pois a verdade é que lamentablemente que pronto eses movimentos antisistema como Compostela Aberta pois colleron e aproveitaron precisamente o peor das peores prácticas da administración. Pois aí queda esa valoración tan apocalíptica da nosa xestión e agardo que teñamos tempo durante o debate para rebatilo. Agora imos debater e teremos tempo de aclarar o que haxa que aclarar por parte de cada un. Paco falaba onte sobre todo de transparencia ou da falta de transparencia, na súa opinión. Paco. Eu como definiría este primeiro ano? Pois eu diría, dende o 24 de maio, que da expectativa á decepción. Por que da expectativa? Porque o 24 de maio de 2015 o que aconteceu foi que a maioría da veciñanza de Santiago de Compostela decidiu darlle a maioría da confianza, a maioría dos votos ás forzas progresistas representadas na corporación. Despois de 4 anos de goberno do Partido Popular, decidiron que, con moita diferencia, a gran maioría dos votos e, polo tanto, a representación ia ser para 3 grupos, neste caso, progresistas, non? E o certo é que quen foi, nese caso, quen tivo a responsabilidade e a confianza da veciñanza para formar goberno foi Compostela Aberta. E o Partido Socialista entendo que foi tremendamente respetuoso ca decisión democrática da cidadanía, dende a frustración do noso mal resultado, pero o certo é que sí que o partido máis votado era un partido, en principio, progresista, e, polo tanto, dende ese respeto á decisión da veciñanza, e, por outra banda, dende a concordancia con toda unha serie de puntos no programa electoral de Compostela Aberta, eso levou a que o Partido Socialista, a cambio absolutamente de nada, porque nós non pedimos nada a cambio, que a nosa abstención facilitamos a investidura do señor Noriega como alcalde da cidade e a investidura do goberno de Compostela Aberta. O que aconteceu é que a partir dese momento, neste prácticamente ano que levamos, pois o certo que vino unha decepción. E unha decepción fundamentalmente porque o que vimos foi unha sistemática e continuado incumprimento do programa electoral. Un programa electoral que o propio señor Noriega ten dito públicamente que foi o gran activo para ter ese bo resultado electoral, nos o que vemos é que está a ser incumprido. Por exemplo, efectivamente, tema de proxecto de cidade. Pois nos o que vemos é unha ausencia de proxecto, ao menos nunca nos contaron que proxecto teñen de cidade, nin proxecto de promoción turística, nin proxecto de dinamización comercial, nin proxecto de promoción cultural, nin proxecto de promoción económica, nin proxecto de xeración de emprego, é dicir, nin proxecto social. Nós non coñecemos exactamente ese proxecto. Por outra banda, o tema da transparencia, pois neste caso Compostela Aberta sempre foi por detrás dos grupos da oposición. Os grupos da oposición sempre foron os que tiveron que pedir que os contratos menores se publicaran na páxina web. Sempre foi os grupos da oposición os que pediron pois que se retransmitiran por streaming os plenos. Sempre foi a oposición a que tivo que estar exixindo sistemáticamente, pleno tras pleno, unha ordenanza de transparencia que finalmente, pois 9 meses máis tarde se presentou, sendo ademais exactamente a base da FEGAM, que a nós non nos parece mal, pero entón non tens que tardar 9 meses en presentala. O mesmo aconteceu ca participación, é dicir, que en prácticamente un ano non se teña sido quen de convocar o Consello Económico e Social da cidade, non se podan poñer en marcha os consellos de participación, o que a participación nos orzamentos sexa do 0,1% do global, pois a verdade é que iso é unha falta grave do cumprimento. E por outra banda tamén un tema de xestión, é dicir, unha xestión en que eu penso que dende logo deixa moitísimo que desexar. Dous exemplos, o tema de Fochancas-City, claramente, outro tema os comedores escolares, que poderemos falar si se quere, pero tamén se chegou sistemáticamente tarde ás diferentes cuestións. Se chegou tarde para o concurso das luces de Nadal, se chegou tarde para a cabalgata dos Reis, se chegou tarde para a comida dos maiores, é dicir, isto foi un plantexamento sistemático. Polo tanto, esa é outra cuestión, a xestión que deixa moi
moito que desexar. E, por último, o consenso, é dicir, unha falta de consenso, curiosamente, para quen asume as responsabilidades de goberno dende unha postura de unha maioría, pero unha maioría simple. Prácticamente, todas as conversas con Compostela Aberta, sobre todo nos primeiros meses, se basearon en coñecer unha e outra vez as liñas vermellas de Compostela Aberta. Cando que hai que poñer en riba da mesa unha situación como ten a cidade, con máis de 8.100 persoas que buscan un emprego e que non atopan, ou con 22.000 persoas que están en risco de exclusión social, o que hai que poñer en riba da mesa é a cor da cidade, é a cor granate, non os límites de cada un, senón aquilo no que podemos estar de acordo, e que precisamente ante a ausencia dun proxecto, como entre todos podemos xerar ese proxecto que solucione os problemas da cidade. Bueno, como decíamos, despois ímonos ir adentrando un pouco nas diversas cuestións. Rubén, xa escoitamos moitos puntos que lle queda por dicir. Bueno, quedan por dicir moitas cousas, non? A primeira que eu creo que hai que facer análisis o máis obxectiváveis posibles, non? E é certo que 12 meses na vida dunha cidade é pouco tempo, pero non é menos certo que 12 meses é unha cuarta parte dun mandato, non? E, polo tanto, unha parte sustancial e, desde o meu punto de vista, sustantiva, non? Porque eu son dos que penso que os grandes proxectos de mandato se inician no primeiro ano ou moitas veces xa non se inician, non? E nese sentido, pois, eu creo que estes 12 meses pois, son un reflexo para o bo e para o malo do que pode dar de si este goberno de Compostela Aberta, non? Para o bo, bueno, hai unha cousa que para min é indiscutible, non? Conseguiuse unha certa normalización da vida municipal, eu creo que iso máis de mérito de quen os precedeu que mérito dos que agora exercen, non? Pero en calquera caso, eu creo que viñemos dun período tremendamente inestable, un período que foi especialmente negativo para a imaxe, para a credibilidade, para o funcionamento do Concello, e nese sentido, pois, bueno, comentaba antes Paco, a mí non me gusta falar de fochancas, pero prefiro falar de fochancas que falar de outras cousas que tivemos que falar no mandato anterior, non? Pero, con todo, e a pesar de que pudo haber actuacións puntuais nestes 12 meses que eu creo que foron positivas para a cidade, o balance global para min, desde logo, non é positivo, non? E non é positivo desde 3 puntos de vista, non? O primeiro, creo que evidenciou que hai un grupo de goberno que non ten un modelo de cidade claro. E para min iso é fundamental, quero dicir, Santiago non é unha cidade que se improvisa, non? Santiago non é unha cidade que sexa gobernable se non tes unha folla de ruta a 10, 15, 20 anos exactamente de que o que queres para Santiago, e a partir de aí, pois ir encaixando as pezas dese puzzle, non? E eu, desde logo, de momento, hai 3 anos por diante, pero de momento eu non vexo ese modelo de cidade de Compostela Aberta. En segundo lugar, eu creo que foron máis que evidentes as carencias e as limitacións deste grupo de goberno para abordar a xestión ordinaria do Concello. A xestión ordinaria é a que hai que facer en todos os concellos e a que teñen que facer todos os partidos políticos con independencia pois, da súa ideoloxía, non? Refírome a cuestións, como vimos, dos comedores escolares, que non se puido xestionar peor. A cuestións tan sensibles como as escolas infantís. Como é posible que este goberno decidira voluntariamente adxudicarlle nominalmente a dedo a concesión das escolas infantís á mesma empresa que no mandato anterior houbo que investigar e que houbo que sancionar porque non cumplía co que tiña que cumplir co cuidado, ca tutela e ca educación e ca alimentación dos nenos de 0 a 3 das escolas infantís públicas municipais, non? Estámoslo vendo pois, no estado da rede viaria, que evidentemente non é responsabilidade exclusiva dun goberno que leva 12 meses, pero durante estes 12 meses a verdade é que foi unha ineficiencia total e absoluta no que ten que ver co mantemento de rúas, de beirarrúas, con todo o que ten que ver ca limpeza, ca iluminación da cidade. Creo que neso, pois, Santiago nos últimos anos baixou, desde logo, moitos escalóns, non? E incluso na incapacidade de impulso político, non? Se miramos xa non en cuestións que eu creo que son moi evidentes como a política cultural, pero que se vamos a política de obras, de investimentos, non hai unha sola obra que fose impulsada polo goberno de Compostela Aberta nestes 12 meses. Quero dicir, aquí o que se fixo eran, e daría moito para que falar, por certo, desde Carretas, Carreira do Conde, Vista Alegre, que un desastre, ou Montero Río, son proxectos que viñan do Partido Popular. E incluso ni siquiera acabaron todos os proxectos do Partido Popular, porque aí queda Avenida Vila García, Castrón de Ouro, Tía Castela, Concheiros, o sea, proxectos que estaban avanzados que ni siquiera se executaron e que quedan nun caixón. E por último, unha cuestión que para mí é moi importante, teñen
3 anos para corrixilo, pero desde logo estes 12 meses non son un bo agoiro. Eu creo que hai algúns dos compromisos electorais máis importantes que tiña Compostela aberta, dos compromisos que adquiriu ca cidadanía cando saiu eleita como a forza política máis votada, pois eu creo que hoxe, 12 meses despois, pois en grande medida un papel mollado, non? Hai moitos aspectos no que ten que ver con participación, no que ten que ver con remunicipalización de servicios públicos, no que ten que ver con transparencia, no que ten que ver con outro modelo de política fiscal, o que ten que ver con facer do pleno municipal o epicentro da vida política, pois que desde logo estamos anos luz do que se prometeu e da expectativa que se xerou en parte da cidadanía, non? Nese sentido, pois, bueno, autodefínese moitas veces como nova cultura política. Eu creo que esa nova cultura política en moitos aspectos en demasiado é absolutamente continuista, non? E moitas veces incluso recolle algúns dos elementos peores da bella política. Eu cando vexo que ahora mesmo temos os centros socioculturais cunha empresa elexida a dedo, vulnerando toda a lei de contratos nunha situación totalmente alegal, bueno, pois en outros tempos, pois decía, pois xa sabemos o que hai, pois a verdade que non me esperaba en 12 meses ter que ver cousas dese tipo, non? Pois escoitadas todas as opinións, todas as valoracións, Marta, voulle dar a palabra a ver por onde empezamos para ordear un pouco, para que nos entendan tamén na casa. Falaban na mesa, en xeral, todos os membros da oposición, todos os representantes da oposición, de falta de proxectos, de falta dun modelo de cidade, de falta de xestión ordinaria, así que se lle parece, comezamos. Sí, precisamente quería un pouquiño afondar nesa idea, non, que trataba de presentar ao inicio. Nós sí que temos un modelo de cidade e temos un proxecto acorde con o noso compromiso electoral, por o que estamos aquí. E dicía inicialmente que son as persoas, é un modelo e un proxecto vinculado fundamentalmente a priorizar a axenda social. Como estamos priorizando esa axenda social? Bueno, pois cun das ferramentas fundamentais que calquera goberno ten para facer efectivo a súa vontade política. Estamos falando do noso orzamento. E en ese sentido hai que salientar, aquí non o fixo ningún dos compañeros da oposición, que somos a primeira cidade de Galicia que goberna en minoría que acadou, que conseguiu aprobar eses orzamentos. Eses orzamentos significan unha volta de timón sustantiva á orientación das políticas municipais para o Concello. Por que? Bueno, fundamentalmente porque esa prioridade polo social, polas necesidades das persoas se traslada e se traduce no orzamento adicado fundamentalmente á área social. Subimos un 35% que é orzamento en materia social. E vou aquí aclarar, antes de que algún dos compañeros da oposición fagan algunha obxección, incluímos en políticas sociais a área das políticas sociais, emprego e igualdade. E en ese sentido falamos dese 35%. Como as persoas lle interesan tamén as accións concretas, vayamos as que xa levamos impulsando estas semanas. Por exemplo, se falamos das bolsas de comedor, vimos de presentar precisamente estes días as bolsas de comedor que casi triplican o orzamento investido por o Partido Popular en 2015, que falábamos de 135.000 euros en 2015, ampliámoslo a final de ano ata 170 e este ano facemos 360.000 euros que corresponden a axudas para actividades extraescolares, axudas, bolsas tamén para material, para nenos e nenas de 0 a 6 anos e as bolsas de comedor. Eso é un compromiso, é un modelo de cidade e un proxecto que sitúa no centro das institucións as persoas, porque en este momento estamos nun momento de emerxencia social e, polo tanto, claro que acompañamos a isto outros proxectos que teñen que ver co modelo turístico, co modelo cultural, pero fundamentalmente chegamos aquí para comprometernos coas emerxencias, para que calquera neno ou nena con independencia da familia na que nazca e os recursos económicos que teña, podamos axudar a tratar de garantir as súas oportunidades educativas. Non, ese é un exemplo, pero tamén lle devolvimos espacios de gran valor natural á cidade. Lembrade que estes meses atrás, grazas ao labor excepcional do que foi o Obradoiro de Emprego, se abriron as Brañas do Sar en colaboración con o Departamento de Medio Ambiente a cidadanía, a veciñanza. Hai unhas hortas maravillosas e todo un sendeiro traballado e arreglado onde durante todas estas fins de semana hai moitas persoas dos barrios e moitas persoas que nos visitan que poden disfrutar dese espacio único. Quero dicir, estamos falando novamente das persoas e dos espacios da cidade. Hai que entender que estamos nun ano moi especial e en ese sentido tamén complicado para a xestión municipal. Por que? Porque desafortunadamente para a normalidade
hai municipal estamos atravesados por moitas consultas electorais. Houbo eleccións a finais do ano 2015, estamos novamente nunha repetición dunhas eleccións xerais e moi probablemente en outono iniciaremos outras. Os compañeiros dos grupos da oposición, e lamento en este sentido tamén os dos grupos das forzas progresistas ou dos grupos de esquerda, pois teñen que xugar as súas bazas electorais e sorpresivamente en moitas ocasións hai grandes coincidencias entre o Partido Socialista, o BNG e o Partido Popular de cara a facer esa oposición, porque o espacio de xogo electoral que atravesa a xestión municipal pois dificulta moitas veces eso. Temos un orzamento, e tamén quería reiterar, que foi resultado do diálogo, porque sabemos que fomos a nosa representación é dun goberno minoría que necesita efectivamente dialogar e buscar consensos. Integramos as achegas do BNG, integramos as achegas do Partido Socialista e escoitamos tamén as achegas do Partido Popular. É certo, señor Hernández, fixemos un orzamento comprometido con ese compromiso e ese diálogo reiterado. E repito, o proxecto de Compostela neste momento é priorizar e reorientar a xenda política hacia o social, hacia as necesidades das persoas. Todas as outras áreas, como non quero ocupar o tempo que xa vexo os compañeiros, teremos ocasión, se queredes, de falar na seguinte intervención. Agustín estaba en desacordo total. É que é inaudito que a portavoz de Compostela Aberta pois aluda ao orzamento como un exemplo de negociación. Foron os orzamentos de Compostela Aberta, é certo que deixaron un marxe para opinar, pero chegaron tarde, mal e a rastro. Mire, pode haber moitas convocatorias electorais, pero o goberno municipal, a vida dos concellos, é unha vida de feitos, non é unha vida de falar. E creo que, ao respecto dos feitos, pois, ao final, temos que analizar os resultados. Vostede fala de priorizar a xenda social, vou logo despois a referirme ao incumprimento do propio compromiso asinado polo alcalde, pero en todo caso os feitos son que Compostela Aberta non é capaz de resolver o deterioro da vida cotiá do casco vello da nosa cidade, do casco histórico. Eso sí, centrifuga o problema, traslada o problema a Xunta de Galicia, traslada o problema incluso a Valedora e utiliza de xeito torticeiro incluso acordos e autos judiciais que creo que deberían de estar no marxe da vida privada das persoas. Pero é que o alcalde, o señor Noriega, asinou un compromiso para duplicar o gasto social no orzamento de 2016. E o propio orzamento do gasto social, logo despois a conselleira pode decir que mistura cuestións, nós tamén estamos de acordo que o primeiro gasto social é o gasto productivo que permite que a economía permita sacar as persoas da marginalidade e dos problemas económicos, pero vostedes dixeron que duplicarían o gasto social e o gasto social incrementase en relación co 2015 o 23,5%. Non chega ni na cuarta parte do prometido. 88 euros por habitante e o ano de gasto social. En 2015 asinou o señor Noriega o compromiso coa Rede Galega de Loita contra a Pobreza, que tamén creo que asinou o señor Reyes, no que se recollía, abro comillas, ao final de 2016, reducir polo menos nun 15% o total das persoas que no meu concello se atopan en situación ou risco de pobreza e exclusión, apostando pola inclusión activa e dedicando a partida de actuacións de protección e promoción social un mínimo de 110 euros habitante ano, media dos concellos e diputacións galegas no ano 2013. Si ao final de 2016 non se tivesen acadado as dúas metas anteriores, presentarei a miña dimisión. Firmado, señor Martiño Noriega. Eso é o que firmou o señor Noriega. Agora, claro, pois parece ser que non son capaces, pero en riba pois afirman que a súa vocación é resolver os problemas sociais. Home, insisto, feitos. Donde están os problemas das persoas con problemas do casco histórico? Están exactamente na rúa, donde non deberían de estar. Que actuación fai o Concello? Convoca unha reunión para tentar botar as culpas a calqueira que pase por ali. Mire, este é un goberno, lamentablemente temos que recoñecer que é un goberno que non resolve os problemas, que paralizou a cidade. Vistalegre estivo paralizada meses. Comedores escolares, xa non é que non respectara, a tramitación, sino que o custe para os composteláns, o custe para os veciños e as veciñas foi maior. Centros socioculturais estaban avisados. Os centros socioculturais no mes de marzo rematan e non se poden prorrogar. Vostedes non fixeron nada. Rapa da folla, tivemos que escoitar o señor concelleiro explicar
de xeito bastante simpático, como ia a ser capaz de facer unha obra que entraba en colisión coa Rúa Montero Ríos e logo despois tiveron que rescindir esa obra. A Rúa Montero Ríos xa acumula retraso. A Avenida de Vila García, rescindida. Carretas, está ben feita, pero é que non todo vale. O que non se pode facer unha obra prescindindo de calquera tipo de tramitación administrativa. Incumplimento coas obras de emerxencia. Non é normal gastarse máis de 100 millóns das antigas pesetas en obras de emerxencia. Poderían quedar ben, pero é que en riba van quedar mal. Eso é a realidade. Política social ausencia, remunicipalización. Non, agora temos que reflexionar ao respecto de como remunicipalizar os servizos. Home, é que eso non aparecía no programa de Compostela Aberta. No programa de Compostela Aberta, o señor Noriega defendía a remunicipalización. Que remunicipalizaron vostedes? Nada de nada. Prorrogaron todo, absolutamente todo. Por lo tanto, feitos, ningún. Xestión, ninguna. Postureo político, todo. Incumprimento dos plenos, todo. Esa é a realidade da nosa cidade. A min gustaríame decir que é outra, sinceramente, porque a cidade estaría millor, avanzaría, e poderíamos estar orgullosos do que facemos, pero sinceramente non é así. O digo con tristura. Bueno, sabíamos que Marta está totalmente en desacordo con esas palabras de Agustín. Imos deixar que nos diga tamén Paco cal é a súa postura. Con respecto aos comentarios que fixo Marta. Bueno, eu penso que precisamente a aprobación dos orzamentos e a suposta negociación previa pois son un exemplo clarísimo dunha cuestión que nós sí que atopamos durante este ano e que esperemos que nos 3 anos que veñen pois se mude. E que é certo que Compostela Aberta fala. O que tamén é certo que Compostela Aberta non escoita, polo menos os grupos da oposición. Iso tamén é certo. Porque, claro, antes mesmo de que se poideran facer as achegas, as propostas, ese proxecto de orzamentos de Compostela Aberta, nos atopamos cunha amenaza por parte, públicamente, ademais por parte do alcalde, de inestabilidade de cara ao Concello. Mira, se non me aprobas os orzamentos sen desnaturalizar, eu vou levar a unha moción de confianza. Despois dos 4 anos que pasou este Concello, o primeiro ano plantexar unha moción de confianza, non porque non sexas propositivo, non porque non te propoñas facer achegas que poden enriquecer os orzamentos, sino para que non nos desnaturalices. Esa foi a realidade. Con respecto ao tema do gasto social, é certo que hai un incremento de gasto social con respecto do ano pasado do Partido Popular. Faltaría máis que non fora así. Faltaría máis. O que sí que hoxe me alegro é que xa pasamos, dentro do que é este balance por parte de Compostela Aberta, xa non duplicaron. Si suman empregos, si suman servicios sociais, si suman non sei que, é o 35%. É dicir, xa non duplican. Xa non é o 100% máis, sino o 35% xa nos imos acadando porque non chega ao 25% máis. Esa é a realidade. É certo que estamos falando de que se tiña que chegar a 110 euros. Eu non vou entrar en guerra de cifras, eu único que sei é que a memoria dos orzamentos de Compostela Aberta di que o gasto social para este ano 2016 é de 88 euros. E o compromiso eran 110. E por outra banda hai un problema de modelo. É que vos o que facedes, alo menos neste ano, é replicar o modelo do Partido Popular. É dicir, todo a base de subvencións. Por certo, incrementando as subvencións nominativas, non as subvencións de concurrencia competitiva. Por lo tanto, nós iso sí que temos, obviamente que criticar. Falades con respecto á cuestión das bolsas de comedores e demais. Mira, cando se plantexa o problema de ter que renovar ou non a concesión dos comedores, o Partido Socialista fixe unha proposta. Analicemos a posibilidade de municipalizar o servizo dos comedores, como, por exemplo, está a facelo un concello limítrofe como é Ames. Ben, a resposta do concelleiro de Educación foi dicir no seu muro de Facebook que a proposta de municipalizar o servizo de comedores era franquista. Por lo tanto, claro, a mí alguén me vai ter que explicar que é o que pensa Compostela Aberta con respecto á municipalización de servizos públicos. O que decía no programa electoral ou esa proposta franquista. É dicir, eso non lo teñen que aclarar nalgún momento. Despois, a min sorprende iso de que BNG, Partido Popular e PSOE coinciden en determinadas cuestións. Home, a quen neste caso fai exactamente o mesmo que o Partido Popular en temas sociais, como é as subvencións nominativas, que despois de ter criticado a política de nomeamento de directivos, o que fai é nomear dos directivos, ademais a dedo. É dicir, non temos policías municipais, non temos bombeiros, non temos suficiente persoal de servizos sociais, pero sí que temos 2 directores de área.
Iso sí, como facía o Partido Popular, por certo. E despois que conxuntamente co Partido Popular Compostela Aberta sacar adiante, porque non foi nin cos votos do BNG nin cos votos do Partido Socialista, unha recalificación de chan público para uso privado dunha empresa privada como unha gasolineira, home, a verdade é que falar de que hai concurrencia de intereses do BNG, do PP, do Partido Socialista, home, como mínimo é sorprendente. E despois, cando falades o tema de Brañas de Sar, bueno, é que Brañas de Sar é un proxecto do Partido Popular. O remataxe de vos. Non, é certo. Non, é que é certo. Nin unha verba ao alcalde da Concelleira. Deixamos aprobado nos ese obradoiro. O que tamén, perdón, Marta, o que tamén é certo unha cousa, que chegamos despois de meses de anuncialo ás festas da Ascensión, e o que é o epicentro das festas da Ascensión na nosa cidade, que é o Parque da Alameda, estaba exactamente en unha situación impracticable, e por certo, o muro que se derribou por mor dunha das tormentas que está en fronte da igrexa de Santa Susana, 3 meses máis tarde de ter denunciado o Partido Socialista a situación, chegou ás festas da Ascensión e non se fixo absolutamente nada como. Por lo tanto, esas son as realidades, e iso ten que arranxarse, porque non podemos pensar en 3 anos exactamente igual que este. Iso non pode ser. A mí pareceme que Agustín non está tan de acordo con que Compostela Aberta sexa continuista coas súas políticas. Grazas a Paco Reyes por decir o do Obradoiro, que a verdade é que cime, porque é certo que ese Obradoiro foi solicitado polo goberno do Partido Popular. Obviamente, os proxectos non son das persoas, non son dos partidos, son da cidade. Eu alégrome que este tan ben, eu paseo moito por esa zona da cidade, pero, home, algo de vanidade temos. O día da inauguración, pois ninguén, incluso o propio Conselleiro de Economía e Industria, non dixo nada ao respecto de quen solicitara ese obradoiro, quen loitara para que ese obradoiro viñera para Santiago, que foi o grupo daquela de goberno que era do Partido Popular. Quedou ben, faltaría máis. É unha demostración de continuidade, de normalidade, que eu creo que é de valorar e que os cidadáns estou seguro que valoran positivamente. O importante é que quedou extraordinariamente ben. Pero tamén che digo que é mágoa que tamén tirarán adiante co voso proxecto de Carreira do Conde. Eso é mágoa. Home, eu a verdade é que creo que Carreira do Conde, no momento en que os propios comerciantes utilizaron Carreira do Conde como expositor do ensanche, pois para min foi unha satisfacción nas pasadas festas da Ascensión. Bueno, eu creo que Carreira do Conde vai seguir saindo en todos os debates que fagamos, sexa cal sexa o tema. Tamén comentaban os comerciantes o que foi o tema da escaleira, pero bueno. Imos lle dar a palabra a Rubén, que tamén ten algúns apuntamentos que facer. Sí, no, eu creo que esas coincidencias pues, son algunhas curiosas, non? E non só dese tipo, non? A min resultoume máis impactante que Compostela Aberta compartise o plantexamento do Partido Popular a respecto da recalificación do vello Hospital de Galeras. A verdade é que iso sí que me resultou sorprendente, non? E un edificio que non sempre defendimos para un uso exclusivamente vinculado aos servicios sociais, que podía ser pues, de plazas públicas para persoas maiores, de centro de día, de centro incluso para todo o que tiña que ver con cuidados paliativos e demais, pois que Compostela Aberta votara a favor do proxecto inicial que tiña posto en riba da mesa o Partido Popular, que é a recalificación para ter unha superficie comercial de alimentación ou do que sexa na planta baixa, e a posibilidade de oficinas, entre outros usos, na parte de arriba, non? Entonces, as coincidencias, bueno, pues hai para todos os gustos e para todos os... En beneficio da universidade, Bueno, sabes o que pasa, Agustín? O que hai que pensar é no beneficio do conxunto da cidade. Entonces, eu creo que a universidade legítimamente quere facer caixa con ese edificio. Básicamente, quere facer caixa porque con esa caixa vai a investir moi ben, oiga, pues, todo o que ten que ver ca nova Facultade de Medicina e con proxectos de interés, eso é indiscutible, non é para o beneficio dun especulador. Ora, o que haberá que pensar é como cidade, se o que nos fai falta é unha superficie comercial máis en Galeras, eu creo que non, desde todos os puntos de vista, desde o punto de vista do pequeno comercio, desde a perspectiva da mobilidade desa zona. Acabamos de ter un conflito non pequeno precisamente en Galeras por unha rotonda, non? Quero ver eu como vai a ser tamén os fluxos de tráfico, tendo en conta que vai un centro de saúde nesa zona, todo o que vai a ser os novos usos dese novo hospital e demais. Pero, bueno, en calquera caso, era un exemplo de coincidencias tamén curiosas entre o Partido Popular e Compostela Aberta. Con respecto ao tema dos orzamentos, é certo que o orzamento aprobado por Compostela Aberta recolle algunhas melloras desde o meu punto de vista importantes respecto ao que foi o anterior orzamento, sobre todo no ámbito social. Algunhas propostas que realizou o noso grupo están recollidas, entre elas, por exemplo, estas de aumentar as becas comedores
comedores, e non só os comedores, sino que nós o que fixemos unha proposta conxunta para material escolar e actividades extraescolares, pero eu quero dicir dúas cousas a respecto deso. Primeira, unha das grandes promesas electorais de Compostela Aberta era facer uns orzamentos participativos. O primeiro ano, o que se nos dixo é que non daba tempo. Entón, como non daba tempo, iba a haber unha experiencia piloto no orzamento de xuventude. Entón, unha cousa curiosa, porque sobre un orzamento máis menos de 100 millóns de euros que ten o orzamento do Concello... Non, digo, de 100 millóns o Concello. Pois iba a ser participativo un orzamento de 100.000, o sea, o 0,1% do orzamento. E para eso, para eses 100.000, gastas, xa non me acordo canto era, 16.000 euros, cerca de, con IVA máis ou menos, para decidir como hai que gastalos. Bueno, creo que un pouco esperpéntico. Pero que para este ano, que xa hai tempo, que supostamente se vai facer ben, claro, eu teño outra idea do que son os orzamentos participativos. Van ser participativos pouco máis de 1 millón de euros. Volvo a dicir, sobre un orzamento total de 100 millóns de euros. É dicir, pois, un 1% aproximadamente do orzamento. Exclusivamente do que ten que ver co capítulo de investimentos. É dicir, a cidadanía non vai poder opinar nin de política social, nin de política cultural, nin de outro tipo de políticas, porque o proceso de participación é para decidir que se vai facer con 1 millón de euros sobre 100 en investimentos. Entonces, e para eso, por certo, acabase de contratar unha consultora por 56.000 euros, o sea, 10 millóns das antiguas pesetas para desenvolver ese traballo. Eu o que digo é, nós temos un instrumento neste Concello que, por desgraza, estaba absolutamente infrautilizado, cando non directamente paralizado, que son os consellos de participación cidadá, que son gratis, e que se poden usar. Eu podo levar os orzamentos a un dictame, polo menos, preceptivo, se non vinculante, pois, por exemplo, do Consello de Relacións Veciñais. E cos representantes legítimos dos veciños, nas asociacións de veciños, digan, oiga, pois nós entendemos que hai que priorizar por aquí, por aquí e por aquí. Hai un Consello de Participación de Servicios Sociais. Eu podo levar orzamento de servicios sociais, non teño por que falar só de investimentos. E dicir, mire, eu teño pensado subir as becas por aquí. Teño pensado priorizar pois, os comedores por acá. Como vedes vos? Credes que sí, que non? Por aquí. As nominativas, mira, vou renovar o convenio con Xoan 23 ou ca Cociña Económica. Como vedes? Ese tipo de cuestións é participación directa sobre o conxunto do orzamento e gratuito. Por tanto, eu... Ese proceso non se fai así facilmente, é un proceso complexo, Rubén. Complexo e require moito traballo e moita cintura política. Eu o único que digo é que para min, bueno, pois para esta viaxe non facían falta tantas alforxas, non? E por último, con respecto ao tema da política social, eu creo que confundimos o que entendemos por modelo de cidade. Para mí o modelo de cidade é a planificación estratégica da cidade en todos os vertentes. Entonces, para mí é moi importante falar que modelo hai de reindustrialización de Santiago ante unha tercialización pois, moi complicada. Que modelo hai de encaixe da administración autonómica, da universidade, tal. Que modelo hai de infraestructuras. Que modelo hai de peatonalización ou de humanización da cidade. Que modelo de política cultural. Que modelo global do Santiago que queremos a medio e longo prazo. Eu, sinceramente, non o vexo. O gallá que o teñades e que sexa moi bo. De momento, non o vexo. No ámbito da política social, eu coincido, para min é o prioritario. Quer dizer, antes co ladrillo, agora mesmo están as persoas, hai persoas que o están pasando moi mal e as administracións teñen que estar ali. E o apoio do bloque neso será sempre incondicional. Agora ben, eu quero dicir, política social é todo, ou casi todo. Porque, claro, cando plantexades unha reforma pois, por exemplo, dos impostos, cando decíades que iba a ser un modelo tributario máis xusto, máis equitativo, máis redistributivo, pero claro, cando eu lle subo os impostos, ou era a pretensión, finalmente non foi así, pero subirlle o imposto de vehículos, ou IBI, en igual proporción a unha persona que é multimillonaria a unha persona que está no paro, pois non é ni moi xusto, ni moi equitativo, ni moi redistributivo, non? Porque non é o mesmo subirlle o IBI a un señor que ten un Ferrari que a un señor que ten un turismo e está no paro ou é co que traballa. Non é o mesmo. Cando quixéchedes, afortunadamente, rectificáchedes, non? Pero cando quixéchedes que os veciños pagaran os arranxos das rúas dobremente diante dos vados, pois eso, para as familias que o están pasando mal,
pois non é indiferente que hai unha tal. Corrían Bueno, pola conta dos sí, seguros pero, das oia, vivendas. eses seguros hai que pagalos e hai que ter... Bueno, pero está incluído nos seguros dos edificios. O que quero dicir que, ao final, política social é toda, e todos sabemos que a mellor política social, desde logo, que haxa postos de traballo, e iso ten que ver, pois, ca política de chan industrial, ten que ver ca política de diversificación da política non só terciaria en Santiago, ten que ver con outro tipo de cuestións. E iso, para min, é o que engloba todo un modelo de cidade que onde vexo eu esa falta de folla de ruta por unha cousa, e remato con isto. Se non hai esa folla de ruta, o que temos normalmente son actuacións inconexas, non? Moitas veces incluso contradictorias. Non hai unha priorización clara a hora de fixar obxectivos, e moitas veces se fan cousas o tuntún. Poño un exemplo. Non é o debate peonalización Rúa de San Pedro sí ou non, que xa o digo eu claramente, sí. Pero non é ese o debate é que modelo de humanización, por exemplo, se defende para Santiago, para o ensanche, para o entronque do ensanche ca cidade histórica. Que modelo de redefinición do transporte público? Que papel vai ter? Bueno, quero dicir, hai que ter un horizonte claro para ir avanzando con pasos coherentes, non? E eu creo que, desde o meu punto de vista, é unha das cousas que máis botei en falta estes meses, non? Bueno, dende logo, Marta, que 12 meses de goberno dan para moitos temas. En riba da mesa imos por partes. Parece que non están moi convencidos con esa política social, con ese gasto social. Non sei se vostede quere puntualizar algo neste aspecto. Falaban tamén dese hospital de Galeras, dese cambio nos usos da parcela, e tiramos tamén por aquí a participación. Esas políticas participativas que anunciaba Compostela Aberta no seu goberno. Bueno, eu creo que unha cousa que é importante volver a sinalar é efectivamente, levamos un ano de goberno, é a cuarta parte dun mandato, pero insistir que moitas das políticas públicas locais precisan sempre dun percorrido a medio e a longo prazo. E é certo que hai que ter un modelo e un proxecto. O modelo e o proxecto, coas prioridades que fomos marcando, están xa trazadas. E unha das ferramentas importantes, como decía antes, é ese orzamento. Podemos discrepar ou opinar se é investimentos ou son outros os capítulos. O que está claro que a primeira vez que no Concello de Santiago, Rubén, se vai a levar a cabo un proceso de orzamentos participativos a gran escala e, polo tanto, un proceso complexo e que necesita para eso do apoio de persoal experto en este tipo de experiencias. Fíxose un proxecto piloto na experiencia anterior co área de mocidade. En este momento estamos falando de destinar 1 millón de euros para que a cidadanía, a veciñanza de Compostela poda debatir, e por eso aquí a pregunta sobre a participación, poda participar e poda facer achegas sobre os intereses e demandas para o seu barrio, para o seu distrito, considera prioritario, sexa un parque, sexa arreglar determinadas infraestructuras, sexa construir infraestructuras novas, pabellós, etc. A participación é un proceso, a participación local é un proceso que necesita de tempo. Acabamos de poñer en marcha innumerables consellos municipais que levaban anos sin funcionar, anos apartados da vida política desta cidade. Si, é certo, Agustín, levaban anos dende 2010, dende 2009, desde 2011, sin funcionar. Acabamos, a golpe de exercicio de voluntade, de volver a sacalos adiante para que sirvan como eixos fundamentais tamén de participación. Pero a participación tamén ten que ver con volver, como decía ao principio, os barrios. O alcalde visitou innumerables asociacións viceñais recollendo achegas dende que chegamos, acudindo de novo aos barrios. A súa obriga, pero cando falamos... Eu tamén asistí a todos os barrios e as festas cando estive na alcaldía, é o normal. Os procesos de participación se construen tamén con un cambio de cultura política. Vivíamos nunha situación en Compostela donde houbo durante os últimos 4 anos, como sabe vostede, 3 alcaldes en 4 anos, donde había unha caixa negra opaca, donde salían as políticas públicas, donde non se lle consultaba a cidadanía. E, por suposto, as prioridades moitas veces deixaban moito que desexar respecto ao ben público. Si podemos incluso falar en moitas ocasións de aspectos judicializados deste Concello
Concello, pero non vou a ir aí, vou a ir ao orzamento e lembrar e recoñecer cos grupos da oposición, hai que recoñecelo, efectivamente, dende o punto de vista da situación do mantemento da rede viaria de Compostela, cando nós chegamos ao goberno a situación era moi grave, moi lamentable. En ese sentido, foi un grande esforzo que tivemos que levar a cabo. Cando chegamos nos atopamos que os recursos económicos para poder facer algún tipo de mellora en ese campo non podíamoslo facer, porque os 500.000 euros que existían para ese área foron gastados curiosamente polo Partido Popular con anterioridade ás eleccións municipais. Que fixemos co orzamento de 2016? Pois aumentar e, polo tanto, dar conta do noso compromiso político co mantemento. O goberno, como é consciente desa situación, subiu, duplicou o gasto en mantemento, 1,1 millón de euros para mantemento. E, afortunadamente, aínda que a moitos seguidores ou a moitos representantes do Partido Popular en Compostela non lle guste, hai moitas máquinas que están funcionando neste momento, Agustín, para arranxar as fochancas. Hai proxectos, hai diagnose. Hai unha actuación irresponsable que está xerando un problema, porque podemos comprobar como xa hai zonas arranxadas nas que se están a repetir as fochancas de fai un mes. Porque técnicamente non hai proxecto, non hai diagnose, non hai estudos, non hai ensaios técnicos. As obras de emerxencia non son de recibo, é un mal gasto. Agustín, é un mal gasto, eso é o grave. As obras de emerxencia, escoita, as obras de emerxencia foi a vía que utilizamos para poder acudir coa maior celeridade posible a este problema. Se falamos co concelleiro responsable desta área, como é Rafa vos indica claramente que non apostamos por aforrar aquí, sino por facer os arranxos coa maior calidade posible. En este momento non se están solamente tapando para resolver brevemente o problema fochanca, sino que se está repavimentando. Hai moitas rúas desta cidade que se están repavimentando. E hai un compromiso no orzamento, repito, de duplicar ese gasto. Por qué? Porque os informes técnicos que había no Concello indicaban que este problema non é un problema de cando chegou Compostela Aberta ao goberno, é un problema que ven de moito atrás, é dicir, un déficit estructural. E se recordamos un pouco a hemeroteca, as fochancas, para ben ou para mal, estiveron presentes en moitos dos titulares da prensa local, xa no 2013, no 2014 e no 2011, incluso houve concursos de fochancas en eses anos atrás. Polo tanto, creo que nos estamos actuando con responsabilidade e recoñecemos que a situación do pavimentado na cidade é unha situación que estaba moi mal e que agardamos pouco a pouco ao longo do noso mandato que todas as persoas podan ver que o noso compromiso é un compromiso firme e arranxaremos ese pavimentado dese estado ao longo destes 4 anos. E o último, un pouquiño tamén importante, dentro do orzamento, o reequilibrio territorial. Compostela é unha das cidades galegas máis singulares en canto a que ten un espacio, digamos, de ámbito rural, de parroquias moi importante. Nos orzamentos do Partido Popular nunca estivo presente o rural como unha aposta política. Apostamos por ese equilibrio territorial e duplicamos 2 millóns as partidas adicadas á zona do rural do Compostela. E iso tamén hai que dicilo, apostamos por esas partidas e por facer políticas transversais que cheguen ás parroquias, porque non hai cidadáns e cidadánas de primeira na área urbana e cidadáns e cidadánas de segunda na área rural. Son algúns dos exemplos. A verdade que non me cadran as cifras da señora portavoz do goberno, pero en todo caso, as partidas para a zona rural, simplemente, como entende a participación Compostela Aberta? Reunións nocturnas e sectarias na Praza do Toural. Esa é a participación veciñal na política de Compostela Aberta. Eso sí, mediante contratos digitais para decidir como se fan os orzamentos participativos de 100.000 euros, Compostela Aberta ten que aplicar un contrato digital de 16.000 euros. E agora, para 1 millón e algo de euros, ten que tamén, a través dun procedimento negociado, que son os procedementos predilectos do goberno, cando non os de emerxencia, pois 60.000 euros para decidir como 56.000 euros para decidir como facemos os orzamentos participativos de escasamente 1 millón de euros. Esa é a forma de entender a política. Fixo o Partido Popular algún orzamento participativo no seu mandato, Agustín? E fan a contraria. En relación coas obras de emerxencia, o digo para centrar ese tema, creo que é unha irresponsabilidade
precipitarse no arranxo dun problema estrutural. Estamos de acordo que é un problema estrutural? Estamos de acordo que os veciños non preguntan a paternidade da fochanca concreta. Os veciños o que protestan é pola situación de deterioro da nosa cidade. Deterioro de urbanizacións que non contan con 5 ou 6 anos de antigüedade e que amosan un deterioro evidente. Pero que eu saiba, o expediente que eu tive en acceso, non aparecen proxectos técnicos, non aparecen ensaios de materiais, non aparecen informes dos técnicos correspondentes para acreditar cal é o arranxo millor, e, polo tanto, se está a facer un malgasto de cartos de todos os veciños. E é gravísimo, porque, obviamente, dentro de 3-4 meses, voltaremos a repetir os episodios de deterioro da rede viaria como consecuencia dunha precipitación do goberno, un goberno nervioso que non foi quen nun ano de facer a diagnose do que acontecía e que agora, ante a precipitación, ten que facer cuestións como coller un sábado, día importante para a praza, e facer os arranxos na rúa Vixe da Cerca, supoño que non sería moi, digamos, apreciado polos praceiros, obviamente. Pero en todo caso, eso como fai o goberno de Compostela Aberta, de improvisación en improvisación, eso é así. Bueno, agora seguiremos falando tamén con Marta. Rubén tamén quería decir algo. Vou dar a palabra a Paco, que leva un bo cacho sen falar. Falábamos, Paco, de participación, e ao final todos os camiños nos levan ás fochancas, todo hai que Bueno, mira, eu penso que o tema do mantemento da cidade é un elemento pois moi singular, moi descriptivo do que foi precisamente este ano de goberno de Compostela Aberta. Explícome. É certo que no 2015 o Partido Popular orzamenta para mantemento da cidade 300.000 euros. Totalmente insuficiente, totalmente de acordo. Pero chega a Compostela Aberta o goberno e que o que fai? De entrada prorroga durante 6 meses esa cantidade, 150.000 euros, obviamente totalmente insuficiente. E que non tiñamos diñeiro dabondo, por que non se presentou unha modificación orzamentaria? Para presentala no pleno e para aprobala, e para arranxar diñeiro de outras partidas e poñelo ali. Pois simplemente por unha cousa, porque Compostela Aberta foi precisamente cautiva do seu propio fantasma. É dicir, eles plantexaban un fantasma de que toda a corporación estaba contra eles. E plantexaron que ia acontecer o mesmo con esa modificación orzamentaria que tiña acontecido en Coruña, sen falar, por exemplo, ni tan sequera con nós. Pero quen lles dixo que non íamos a aprobar unha modificación orzamentaria para investir no mantemento desta cidade? Quen vos dixo que non? O que fixeron en Coruña é un problema de Coruña, pero non é un problema de Santiago de Compostela. Claro, despois de facer iso, evidentemente, se perdeu un verán extraordinario que tivemos no 2015, porque foi dende a súa entrada en goberno ata principios de novembro, co tempo, a verdade, a climatoloxía acompañou. Polo tanto, perdedo ese tempo, obviamente, se botou encima un deterioro importante da cidade, que viña de atrás, eso é certo, e polo tanto tiveron que acudir a un proceso, unha tramitación de urxencia, que non chegou a tempo polo estado lamentable da cidade, e polo tanto tiveron que acudir a unha tramitación de emerxencia. Eu non fun precisamente o que criticou o tema da tramitación de emerxencia, porque a lei permite que cando se pone en risco a vida das persoas se pode empregar. É certo que había unha situación de fochancas e unha situación nas vías que puso en perigo, porque hubo uns accidentes, a vida das persoas. Pero, claro, o que ten que asumir Compostela Aberta e recoñecer é que é responsable na súa parte de ter chegado unha situación de emerxencia na cidade. E, ademais, por certo, xa pasou un mes dende aquelo. Eu non lín en ninguna xunta de goberno que se declarará situación de emerxencia polo tema dos viais. E iso sí que o exixe a lei. Non tes que facelo de entrada, pero no prazo dun mes si tes que facelo e non o fixéchedes. Polo tanto, aí onde temos un das graves problemas. Mais cuestións. Tema da transparencia. Claro, é que cando falas de transparencia e resulta que Compostela Aberta se convirte no rei do dedazo, é dicir, que todos son contratos menores, negociados en publicidade ou tramitacións por emerxencia, estamos diante dun serio problema. Eso é claro. Tema de participación. Home, con cuestións tan esenciais para esta cidade como é a estación intermodal, como é o aeroporto, como é infraestructuras como a bella terminal do aeroporto, como é a propiedade, que nun ano o goberno non sexa quen de convocar o Consello Económico e Social para que todas as forzas vivas da cidade, os comerciantes, a hostelería, a promoción económica, a Cámara de Comercio,
os grupos políticos con representación na corporación e os representantes dos traballadores podan debater, chegar a un acordo, un consenso e defender todos xuntos os grandes intereses da cidade, que nun ano non se sexa quen de convocar ese Consello Económico e Social, home, falar de participación, a verdade é que casi parece un chiste. E por último, mire, que cando se fala, por exemplo, dos graves problemas, que un deles evidentemente é o gasto social, pero outro é o emprego, porque a mellor política social é que a xente teña un traballo. Claro, eu, cando vexo que se aproba unilateralmente, sen falar con ningún grupo político, o plan de emprego de Compostela Aberta. Cando o Partido Socialista presenta, entre as súas 31 propostas de enmendas, presenta dúas, que fan referencia a dúas cuestións do plan de emprego de Compostela Aberta, os microcréditos, páxina 93 e páxina 95. E a resposta que dá Compostela Aberta é que non acepta esas enmendas. E di públicamente, por escrito, e o colga na páxina web, porque iso non ten sentido ningún, porque iso non está no seu plan de emprego, o meu primeiro que hai que facer é, se aprobas un plan de emprego, polo menos o tes que ler. Polo menos o tes que ler. Por lo tanto, estamos nesa situación. Por certo, o Partido Socialista dixo que se incrementara en 950.000 euros o gasto social. Xa estaríamos moi preto dos 110 euros. E cando se nos dixo que de onde saía, pois moi claro, de menos gastos diversos e de menos estudos externos. De aí saen os diñeiros. Pois pasamos a Rubén e logo imos pechar xa con Marta porque o tempo vai se nos voando, temos que ir finalizando. Rubén, que quería apuntar? Sí, vamos a ver, eu creo que co tema este das fochancas, certamente non hai que facer demagoxia, non? Eu coincido con Marta en que non é un problema nin puntual, é un problema estrutural, e non un problema que se xa en responsabilidade en exclusiva de Compostela Aberta, non? Eu creo que ninguén que sexa mínimamente objetivo pode dicir que o estado de deterioro que ten hoxe Santiago se produciu en 12 meses. O sea, para mí é un feito objetivo. Eso é produto de moitos anos de carencias no que é o mantemento e no caso de algunhas obras concretas, desde o meu punto de vista, dunha mala execución de obras, non? Eso é indiscutible. Pero, claro, o que toca agora é a quen lle toca gobernar, non? Entón, a pregunta é que se fixo nestes 12 meses para empezar a incidir na corrección deses problemas. Claro, hai unha cuestión que apuntaba Paco que non é menor, non? Compostela Aberta, no ano 2015, o que di é, bueno, chegamos ao goberno e a partida para arranxos estaba esgotada, porque o Partido Popular a esgotou antes das eleccións, non? Por tanto, non podemos facer nada máis. Nós, por activa e por pasiva, dixemos, ollo, hai unha cousa que se chama modificativo de crédito, que é perfectamente legal, e non só é legal, sino que é o máis racional. Se vostede sabe que ten aí unha obra que tiña orzamentado 1 millón de euros ou 2 millóns de euros, que sabe que a estas alturas de ano non vai executar, usted pode plantexar sacar eses 2 millóns de euros ficticios, porque non os vai a gastar, e metelos para arranxar fochancas. Eso puídose facer en 2015, non se fixo. Non se fixo, ni se intentou facer. Por lo tanto, 2015, un ano en branco, non? A partir de aí veñen toda unha serie de contratacións, pois, a ver, xurídicamente, máis que discutibles. Eu non me gustaría estar sentado diante dun xuiz defendendo iso. Personalmente, non me gustaría, porque creo que está collido con pinzas. Desde unha perspectiva de estar falando na barra dun bar, todos nos poríamos de acordo. É unha emerxencia. Claro que é unha emerxencia a situación na que están. E hai fochancas que son un auténtico perigo público. Ahora, dai a que poidas utilizar un instrumento que está pensado para terremotos, para grandes catástrofes, para inundacións, para incendios, oiga, hai fochancas que levan aí 8 ou 9 anos, non? Entonces, é unha emerxencia desde ese punto de vista. Bueno, é unha cuestión xurídica. En calquer caso, a mí non me parece mal que se fixera, ou que me parece mal que perdimos uns 100.000 euros por facelo así, con respecto a sacalo a licitación pública. Por eso daría para falar de outro tema, pero 100.000 euros perdidos. A cuestión para min importante son dúas. Unha, o que me parece unha grave irresponsabilidade é acometer algúns arranxos sin ter solucionado o contrato de pintura, porque aquí se produciu unha situación que non foi pouco perigosa, e foi que en sitios que se arranxou que había un paso de peóns, non se volveu a pintar o paso de peóns. Entón, tíamos sitios en frente á estación de autobuses, na avenida de Lugo, na avenida de Barcelona, que a mitad da avenida tías un paso de peóns, e desaparecía o paso de peóns, porque se arranxaran as fochancas e non había contrato para pintar, non? Oi, pois se tramitaches un contrato de emerxencia para tapar as fochancas, na mesmo contrato de emerxencia que pinten, como mínimo, non? Entón, eu o que vexo é unha falta de previsión. Eu creo que hai rúas
que sí ou sí necesitan unha reforma estrutural. E creo que en moitos casos é tirar os cartos. Eu entendo que hai que dar unha solución inmediata a problemas que son moi graves e todos coñecemos fochancas con nomes e apelidos que son un auténtico perigo. Ahora ben, o que desde un punto de vista de quen administra o diñeiro público non parece moi serio é que se ti xa viches, poño o caso de San Caetano, por exemplo, un sitio onde había unha fochanca, onde se atapou e non pasa nin 3-4 meses e volve a estar igual ou peor, que esa non é a solución, por lo menos para ese sitio, non? Entonces, eu creo que o que fai falta unha previsión a 4 ou 5 anos de como vamos a ir actuando, en que rúas vamos a actuar puntualmente solo na fochanca e que rúas vamos a levantar integralmente, pois porque hai que facer un asfaltado en quente de outro tipo, non sei que, e non deixalo eso a improvisación. Nos, cando foi o debate dos orzamentos, unha cousa que insistimos moito a Compostela Aberta é que desde o noso punto de vista non facía falta tanto grandes investimentos, o sea, grandes obras en Santiago, a dedicar moito diñeiro a grandes equipamentos que máis ou menos pois, vamos tendo de casi todo, e o que había que facer é maiores investimentos nas pequenas cousas que realmente son importantes para a xente. Para a xente é importante non sair da casa e tropezar todos os días ca fochanca que ten na beira a rúa. É importante a farola que non funciona, pois que non pasen 8 meses en ila a mañar. É importante que se limpe os contenedores da cidade como Dios manda. É importante toda unha serie de cuestións que teñen que ver cos servicios básicos, onde eu creo que Santiago nos últimos anos, non nos últimos 12 meses, nos últimos anos, pois perdimos moitos escalóns. E hai que lembrar que esta capital de Galiza, hai que lembrar que unha cidade de patrimonio da humanidade, e hai que lembrar pois, que Santiago sempre foi un pouco a vanguarda en a prestación de moitos servicios públicos, no cuidado das súas zonas verdes e en determinadas calidades. Estes días, pois que me ten coincidido pois estar en Santiago con xente que viña de outras cidades galegas, algún compañeiro decíame, eu cando veía por internet o tema das fochancas ou cando escoitaba tal, decía, bueno, será un pouco exagerado aí do rifirrafe político en Santiago e tal, pero decía, bueno, exagerado non é demasiado, entón temos un problema. Temos un problema e unha mostra moi evidente cando os propios talleres de Santiago pues, se están poñendo as botas. Non, bueno, eso o podemos ver, non? E o problema non son os amortiguadores dos coches. Os problemas é cando tropeza unha persoa e se rompe unha perna ou rompe unha cadera, ou pode caer un neno, ou pode haber accidentes de outro tipo. Entonces, a reparación das beirarrúas, das calzadas, ten que ser unha prioridade, hai que facela proxectada a varios exercicios, porque eso non se vai solucionar nin un ano, nin en 2, nin en 4. O sea, tal e como está Santiago, tampouco se vai solucionar en 4. Ahora, hai que priorizar e haberá que mirar en que rúas hai que facer actuacións de carácter máis estrutural. Non? Pois temos xa que pechar, Marta. Bueno, pois moi brevemente, non? Voltamos despois desta pequena volta de comentarios sobre os aspectos máis centrales da cidade ás fochancas. Eu entendo, efectivamente, que o tema do mantemento da cidade é unha prioridade, pero eu quería voltar tamén ás persoas dende a seguridade vial, por suposto, pero dende as necesidades máis inmediatas. Quero que os grupos da oposición agarden ao final deste ano 2016 cos nosos orzamentos para que comproben, como tamén agardo que así fagan as veciñas e veciños, que moitos deses compromisos que van no orzamento e que teñen que ver con esa reorientación da senda hacia o social van a poder estar cumpridos e, polo tanto, que haxa esa satisfacción. Estamos non en grandes proxectos, sino en proxectos pequenos de proximidade dun desenvolvemento local e económico que atenda aos barrios, que atenda a proximidade. E, por suposto, cometemos erros, hai que recoñecer tamén que os ritmos da administración inicialmente para nós, con pouca experiencia na administración local, foron pouco acompasados coas propias urxencias sociais, eso hai que recoñecelo, porque non, pero entendo que de unhos meses a esta parte tamén estamos dando pasos importantes para entender na traducción política dos nosos compromisos electorais coa cidade, e agardamos que a final de ano todo isto do que falamos hoxe poda chegar a bo porto tamén. Bueno, pois imos rematar, pero eu antes de que veña alguén a botarnos de aquí do plató, quero rematar cunha cuestión. Quería que cada un de vostedes me dixera 2 temas que para vostedes marcaron este primeiro ano de goberno de Compostela Aberta. Que 2 temas destacaría cada un
sen explicacións, porque xa falamos de moitas cuestións, non sei se queren destacar algún tema do que xa falamos aquí nesta mesa ou outro que quedou no aire. Comezo por Agustín e pechamos con Marta Lois. Agustín, vostede que dous asuntos nestes 12 meses destacaría que marcaron este goberno? Pois a acción conxunta da oposición para evitar o asalto ao peto dos cidadáns coa intención de Compostela Aberta de subir o IBI, e a falla de encaixe político e de cultura democrática do alcalde coa soberbia de non admitir e non respetar os acordos do pleno. Paco? Bom, mire, vou decir unha cousa positiva e outra cousa negativa, non? A positiva, pois, mira, o recoñecemento do erro de Compostela Aberta durante a campaña electoral e do señor Noriega no 2012, pedindo que se disolvera a mancomunidade, darse de conta de que tiñan que facer unha rectificación, e hai que decir que sí, que Compostela Aberta acerta cando rectifica, e particularmente cando rectifica na liña que lle marca o Partido Socialista. Entón, esa recuperación da mancomunidade, nos pensamos que iso é positivo. Negativamente, pois mira, eu penso que cando se fala do tema das fochancas é que é paradigmático dos problemas serios e graves de xestión que ten este goberno de Compostela Aberta e que, insisto unha vez máis, non pode continuar nos próximos anos porque entón a cidade vai padecer francamente moito. Para Rubén, que foi o que marcou este primeiro ano de goberno? Bueno, pois eu vou apuntar isto, decir algo bo e algo malo para ponderar un pouco máis a mensaxe final, non? Algo malo para min foi a xestión, desde logo, do tema dos comedores escolares e das escolas infantís. Para min é un tema moi sensible, estamos falando de nenos nenas e, sinceramente, creo que non se puido facer peor. Eu agardo que o concelleiro tome nota e que o curso que ven non se volvan a cometer os erros que se cometeron neste curso, porque peor, sinceramente, non se pode facer, non? E algo positivo, eu creo que foi, por exemplo, bueno, aparte de cuestións no aspecto lingüístico ou nalgúna outra cuestión puntual e simbólica que para mí son importantes, pois, por exemplo, a anulación do convenio que había co IBUS para a recalificación da parcela de Xoán 23 que estaba destinada a vivenda de protección pública para xente nova e que se iba a dedicar a vivenda libre a través dunha permuta con Lamas de Abade. Eu creo que iso foi un bo paso rescindir ese convenio. Outra cousa é que o que non sería boa cousa que pasemos 4 anos outra vez con esa parcela tal e como está. Por certo, unha petición que fixemos nós en pleno é que mentras non se faga nada, polo menos que se poña en valor a parcela, porque leva moitísimos anos ali exclusivamente acumulando lixo, non? Agustín, non sei se vostede quere apuntar algo positivo, digo por esta liña que aquí Paco e Rubén, ou quedamos con esas dúas? Non ve nada vostede. É difícil. Alguna cousa verá. Pois quedamos con esas dúas Nós cuestións. defendemos que a normalidade de Santiago chegou no mes de xullo de 2014, pero é certo que esa incorporación dos antisistema ao sistema político pois amosou esa parte positiva de que agora é sorprendente xente que estaba todo o día criticando na rúa que agora pois digan, como dixo a portavoz de Compostela Aberta, que os ritmos da administración hai que comprender que os ritmos da administración son complexos na xestión diaria. Claro que son complexos, pero é que vostedes están no goberno para tentar acelerar eses ritmos, eso sí, cumprindo a lei, non como en carretas, que desprezaron totalmente a lei, non? Con unha lei Montoro. Eso non sei eu se quedarme se era positivo ou negativo, era un punto. Sí. Marta, vostede con que se quedaría? Habría moitas cousas, pero tratando un pouco de recoller tanto como o punto de saída ou de partida de Compostela Aberta no goberno alá por xullo e voltando agora xa a esta primavera 2016, eu sinalaría por unha banda que fomos quen de xerar tamén debate sobre o espazo que deben ocupar tamén os poderes políticos no espacio público e a necesidade de separar as esferas políticas das esferas religiosas. Creo que o simbólico en moitas ocasións tampouco é un asunto menor para debatir no espacio político, e creo que despois de
aqueles días donde, bueno, pois a prensa de Compostela e diferentes poderes fácticos arremetían contra Compostela Aberta porque consideraban que, bueno, non pedirlle ao apóstolo, non, que faga os deberes que temos que facernos respecto ás necesidades dos veciños e veciñas, pois ao final se normaliza un proceso, se dá tamén neste caso un debate importante no simbólico e creo que foi un cambio, non? E un pouquiño para pechar, pois tamén esa satisfacción no proceso de normalización como foi a aprobación como primeira cidade galega en goberno en minoría que aprobou os orzamentos coa satisfacción de ter agora a responsabilidade tamén a ilusión de leválo a cabo durante ese 2016. Ben, pois aquí queda o resumo e a valoración, o balance feito por cada representante dos grupos políticos en Santiago. Agradecerlle a súa presenza, Marta, Rubén, Paco e Agustín. Gracias. E moitos temas que seguiremos a tratar en vindeiros debates. Graciñas e a vostedes graciñas por acompañarnos.